Son alumnos del Colegio de Vistahermosa, del Luis Manuel Acuña, del José García y del Centro de Educación Especial Miño. Y esta mañana acudían a cumplir con el primer requisito que les exige la creación de su propia empresa, recoger el NIF. Van a crear varias empresas de verdade, van a ter que elevar adiante os trámites administrativos precisos, entre os cales un importante destos que ter o número de identificación fiscal que lles permite vender os produtos e que vai servir para que a administración coñeza o seu traballo e van transformar esa idea nun produto e nun servicio e van tratar de vendela. Además, aunque de modo virtual, también tendrán que asumir el pago de impuestos. Unha das cousas que eu lle pretendo transmitir é que iso non é unha pesada losa, nin é unha carga, como a veces moitos consideran, senón que é unha obriga de devolver á sociedade o que les perciben. Quero facerlles ver que eles hoxe non pagan o seu colegio, os seus maestros non pagan os seus hospitales, porque outros que traballan e teñen actividades pagan os seus impostos. Por lo tanto, que cando cumplan con estas obrigas, que non pensen que é unha carga, que é a súa obligación. El objetivo del programa no es otro que sembrar la cultura emprendedora entre los más jóvenes. Procura promover mediante o exemplo e mediante un acto vivencial de experiencia activa aprendizaxes de emprendedores, aprendizaxes para ciudadanos que mañá van a ter capacidade ou competencia emprendedora.